Ola, que tal? Moi boas tardes, benvidos a Espacio Abierto. No día de hoxe imos a falar dunha polémica xordida nos últimos días, que como todos vostedes saberán, tratase dos eh, accesos que están eh, que, que temos nas nosas playas en Ferrol, na nosa comarca, algunhas con problemas, sobre todo despois do paso do claus, que en, en algúns casos, incluso nos días de que no verán que temos en eh, estes días poderán vostedes comprobarse se achegan algunhas delas que temos pois pues, problemas para baixar algunhas das playas da nosa comarca. Tamén temos unha pequena polémica tamén xurdida en torno aos equipamentos que está a levar a cabo o Ministerio de Medio Ambiente a, pois, pues, eh, a través da demarcación de costas na playa de Doniño. Saben todos vostedes que hai uns meses eh, pois, pues, o bar Ortega, coñecidos por todos como bar Ortega que estaba ali na playa de Doniños derribouse, derrubouse porque decían que non cumpría a lei de costas. Pois pues, neste Estes días está tamén a traballar o Ministerio de Medio Ambiente Nesa caseta de socorrismo que vai ter a Playa de Doniños E tamén nesas instalacións que terá a Escola Municipal de, de Surf do, na Playa de Doniños Unhas instalacións que, como dicíamos, están a, están a provocar certa polémica Sobre todo polos materiais empregados e tamén pola ubicación elixida Para falar de todo iso, temos connosco o que o delegado da, O secretario da Delegación Comarcal da Dega Trasancos A Nes López, moi boas tardes Boas, boas tardes tarde. Por estar con nosco como dicía, eh, unha polémica xurdida sobre todo pola ubicación desas instalacións por parte da demarcación de costas pertencente a, ao Ministerio de, de Medio Ambiente do Goberno Central non estades moi de acordo dende a Trasancos coa ubicación elixida que o fin ao cabo era a mesma no que estaba ubicado o, o Bar Ortega que foi derrubado hai, hai uns cantos meses xa Sí, pois como sempre non somos moi de acordo coas actuacións que está a levar adiante a, a demarcación de costas aquí en Galiza por unha cuestión básica, a decir, é ao planteixamento de sempre de costas en todas as súas obras, fora casos puntuais como a retirada das dos chaletes ou dos galpós que había ali na Praia de Vilarrube ou o Hotel Este de Miño, a decir, a política de de costas céntrase e está orientada exclusivamente a humanizar as praias, non? e esta actuación, é es vemos que por un lado foi o que se pasou tamén en, en Maldoviño por un lado se retira unha construción que daba servizo a un café bar e polo outro, pois pues se construía outra non, na mesma ubicación non é o, é o que non se entende, dicir, se para un particular ali non pode instalar nada, é como é que costa, si que o pode facer Entón, nos entendemos que a ubicación non é axeitada de ningún punto de vista, porque está sobre, sobre unha dunha fixa e depois tamén porque hai outros lugares é dicir, hai un estacionamento bastante grande ali é dicir, xa de entrada non seríamos máis partidarios de instalazóns eh, provisionais sobre todo o que é pa, para as casetas de salvamento é dicir, mesmamente se poderían poñer eh, na praia no, durante o verau e retirálas no inverno e despois, o que dicía iso, temos un estacionamento bastante grande que do que se tiña que preocupar costas, en este caso, sobre todo o Concello de Ferrol, era de promover máis o transporte público colectivo ou o uso da bicicleta e que a xente non fora no seu carro particular á praia e, polo tanto, non, non estuvera ocupado un espazo tan grande simplemente para estacionar, non? É dicir, nun autocarro collen 60 persoas, un autocarro, pois, ocupa pouco máis de 19 metros cadrados dicir, é cire, un carro, pois, ben o vemos, van unha, tres pessoas, todo máis, e ocupa bastante espazo. Entón, para a nosa solución seria iso, aproveitar a o espazo xa destruído polo estacionamento e instalar, eh, poñer ali esas instalacións. Uh -huh. Xa que temos un pouco un espazo, por dicirlo de algún xeito, urbanizado, eh, en certa, sí. en certa medida, pois, pues, eh, poder aproveitarlo, non? Para sí. ubicar as diferentes eh, casetas, tanto de socorrismo, como tamén, a... neste caso, da, da Escola Municipal de, sí. de Surf, non? Sí. eu, vamos, nos pensamos que esa é a millorozón, ou non a millor, senón a, a menos mala, non? É dicir, porque vemos que a política de costas iso, humanizar todas as praias, porque estamos vendo co outro tema que co os outros dos temas que temos aí para falar, tanto os accesos ás praias en Covas como como en Valdoviño, como poda ser en Esmel, en San Xurxo ou o proxecto de Ponta Penencia, ou podíamos percorrer todo o país dende o Miño até a fronteira con Asturias eh, eh, estaría claro que a política de costas é humanizar todas as praias, non? Nos entendemos que hai que dar unha accesibilidade ás praias, pero costas o que teria que ter en conta é, é o Concello, porque neste caso nos accesos ás praias de Covas é o Concello a entidade promotora non? De, de esas obras, embora se execute costas nos entendemos que haxe que facilitar o acceso ás praias e mesmo a disculpa que se pon moitas veces a xente con deficiencias físicas, non? Hai que facilitar o acceso. O que non se pode ser en todas as praias, eh, a calquer maneira, non? Porque ir sumando destrozo tra, tras destrozo. É dicir, en todas estas cousas sempre falta un pouco de, de memoria histórica. Aquí as praias históricamente, pois, estiveron bastante digamos, traballadas pola xente, é dicir, temos o caso dos anos 50, 60, 70, até meados dos 80, É dicir, que todos os sistemas lunares da comarca Foron reventados De feito, supoño que este predio Aqui no, no que está esta televisión Pois estará feito con areia das praias Ou, ou de Esmelle Ou, ou de Valdoviño E entón é ir sumando un destrozo tras un destrozo, é dicir, a xente chega á praia e que non coñecerá aquilo hai 30 anos, que é o que nos pasa a mollería da xente, <laughs> os que teñen xa certa idade e que as coñecían, non? E viron todo ese destrozo que houve, claro, agora vais recuperando algo a vegetazón e parece que xe estivo así sempre. Cando os sistemas lunares daqui da comarca eran moito máis grandes do do que do que son agora, non? Entón, eh o problema é ese, é decir, que se queren humanizar absolutamente todas as praias, non? É decir, podemos entender que en algunha praia en concreto, pois sí, haxa que facilitar o acceso a todo o mundo, pero o que o que non vemos lóxico, é decir, é dado a riqueza ambiental que hai tanto de especies herbáceas como como de especies animais que, que temos aquí na, nas nosas costas, é dicir, o, que non, o que non entendemos, non somos de acordo e é algo contra o que sempre vamos estar, é humanizar absolutamente todas as praias. Non? A ver, a praias que se que deixar sen, sen tocar, e baixará quen poda baixar, o que non poda baixar, pois haberá que facilitarlle nun en concreto, neste caso poderíamos a de do niño, si, aí facilitar o acceso para todo o mundo pero que non pode ser, é dicir, absolutamente en todas as praias, non? porque, ao final, humanizando os sitios, o que se está facendo é criando unha perturbazón, a máis en épocas, pois, onde tanto páxaros como, como vertebra, outro tipo de vertebrados que, que viven nas praias, pois, teñen bastante actividade, non? Están en épocas de cría, moitas veces, agora, O problema para as praias moitas veces é nesta época da primavera, cando ven moi bon tempo, que todo o mundo vai para ali, é máis o que dixía antes, non? o problema é de que a xente somos moi cómoda e sempre vamos de carro particular, e iso vemoslo continuamente, é cito, xente que circula polos camiños cando non podría circular, é o problema do, dos cuas, non? ese invasón de cuas que temos, que é o vehículo máis estúpido que se inventou nunca, é dicir, que non, que non rende tanto como, como outros e que se usa única e exclusivamente por parte da xente para destrozar o medio ambiente. En calquera praia da comarca, pois é habitual ver, ver un vehículo deste tipo pola zona de Lovariz, por el e polo, polo medio das zonas húmidas ou do Piñeral, é, eh, é por desgracia bastante, bastante común. Logo, esas cousas non, non se